Oxe 26 de febreiro son pouco máis das sete e media da mañá hai un mes e un día que a xunta decretaba o peche dos bares e hoxe, de novo, volven a estar abertos. Neste día da apertura da hostalería en moitas localidades galegas, en pouco máis de 40 km de percorrido, puidemos atravesar concellos de nivel medio, o de Berín, o máis baixo, nivel alto, o da Mezquita, e nivel máximo, o da Gudiña. Seguindo esta orde, comezábamos a mañá pouco despois das sete na Avenida de Laza, nun dos históricos da vila, o Bar Parada. Ali Eladio apuraba os últimos retoques ao mobiliario porque, como dicía, xa se pode tomar dentro o café. E todas as medidas que se tomen, algunhas ou mellor son exaceradas, pero eh, falando de saúde, eu supoño que todo o que se faga por a saúde e por todo, unhos aguantarán máis, outros aguantarán menos, pero a saúde tamén é moi importante. Seguiremos intentando, procurando, facendo o que se facía sempre, dentro das medidas de seguridade, e volver á monotonía de todos os días, de falar ca xente, e poder ganar un peso para pagar impostos, que son moitos. Ricardo Losada é outro dos hostaleiros de Berín que onte traballou a reo para deixar o seu local, o bar Muiño, na rúa Laureano Peláez, a punto para recibir os seus primeiros clientes coas portas abertas xa de par en par. Porque el, como algún máis da vila, non deixaron de preparar cafés para levar. E agora volvemos con ilusión a ver se a xente se, a xente se anima e ven aos bares, que, que vexan que isto é seguro, que aquí tomamos as medidas todas de seguridade, e adianta, habrá que traballar, senón estamos perdidos. Do Concello, seguimos esperando, cobraramos, déranos un anticipo, eh bueno, prometer a outra parte en función dos gastos que cada un tubera. eh bueno, seguimos esperando. Eu polo menos eh é da Xunta, eh teño constancia de que se están cobrando algunhas axudas. Eh o goberno de España ese si sí que ni ni está ni se le espera. Nos, por nosa parte, estamos todos dispostos a, a tomar as medidas que fagan falta para poder traballar de forma segura. A 35 km de Berín a realidade deste 26 de febreiro é diferente. Alí os oito casos activos de coronavirus sitúan o municipio da Mezquita no nivel alto de restriccións, impedindo que poidan abrir o interior dos establecementos. E xa contaba abrir. Contaba abrir o viernes, contar como os demais. Contanos que o ayuntamiento, que saliron os casos, que eu vexo que non ten nada que ver coa hostelería, pero perjudícanos a hostelería cando eu non vexo que haxa casos na hostelería. Sobre todo nesta zona non temos casos na hostelería. Eu xa levo cerrado, levamos cerrado o do ano pasado, despois xa foi un brau moi crítico, De xa na Navidad foi malo, e a verdade é que levamos moitas, moitas perdidas. Sí. A hostelería vai tardar moitos anos en volver a recuperarse. O Concello da Gudiña atópase no nivel máis alto das restriccións o que lle impide a súa hostalería dar ningún paso para adiante na desescalada que planifica a xunta. Falamos co seu alcalde, José María Lago, que nos explica que os oito casos que tamén rexistra o seu municipio non teñen o mesmo risco cos que serían os equivalentes en Berín. E agora mesmo debe haber entre tres ou cuatro casos activos na Gudiña. Eu creo que non deberíamos estar nos mesmos parámetros que está unha gran cidade. Eh, A Gudiña, con oito casos, significaría que unha tasa de un 505 por cada 100.000 habitantes. 505, eh, neses parámetros, o urense de ciudad tería que ter 550 contaxiados, o uberín, que máis está por abre, tería que ter 80. Máis que nada porque nos, co, co, co tema da, da hostelería, económicamente o Concello da gudiña e todos os hosteleros estalle facendo moito daño. Estos tres exemplos reflicten que mal e ao tempo que levamos gestionando esta pandemia do coronavirus, As medidas nunca deixan de ser controvertidas.